Son datos mínimos e pouco fiables, por suposto. Naceu 10 anos antes de morrer o dictador, os 3 de Monteboi, e dedicas a venda de fruita en tendas fixas e ambulantes. É feirante de oficio, pero ademais estudou historia e fixo o itinerario curricular de prehistoria e arqueoloxía. O gusto pola toponimia venlle de moi novo, como o gusto pola arte rupestre, sen moita explicación. O primeiro contacto escrito con ela foi Toponimia de Marín, de Elixo Rivas, e o segundo, la toponimia gallega e leonesa de Abelardo Moralejo. A raíz da catástrofe do Prestige, deulle por recoller, xunto con Roberto Rodríguez, os nomes das pedras do mar máis meridional de Galicia, que lle valeu como traballo de investigación na USC e a súa publicación como A talasonimia da Costa Sur. Preocupado pola vertente pedagóxica, publicou con Pepe Carreiro os nomes do mar de Baiona a Panxón. Nos dous últimos traballos arqueolóxicos, as musealizacións nos montes de Saiáns e Couso, incluiu a recollida de toponimia como parte do patrimonio cultural destas freguesías. Recolleuna Roberto Rodríguez e a de Saiáns publicouna Gonzalo Navaza. Ten participado en simposios, congresos, charlas sobre toponimia, Santiago, Vigo, Ourense, Pontevedra, Barcelona ou Ferrol. E impartido conferencias en colexios e guiado visitas arqueolóxicas e toponímicas. Así que, sen máis preámbulos, deixo vos con Xosé Lois Vilázquez Vega. Ben, se facemos un pouco de resume, xa que é un curso para especialistas e vou que sea pedagóxico, do que fomos falando estes días, lembraredes que eu o primeiro día na introducción e non estaba compinchado cos que falaron despois. Entra moita luz dali, Pero iso corre. Sí. Non saiu xa o tema dos genéricos e que é importante que... Pero igual, non te marees, porque é importante salientalo, porque o salientou tanto Vicente como Roberto, que os genéricos hai que recollerlos. Os genéricos, depois falaremos largamente deles, de cada zona, senón non hai explicación e que darlle os topónimos. Eu dixo-vos tamén que hai que recoller os alcuños, os sobrenomes da xente. Mirastes como onte, eu non falara nada con Emili, dixo que hai que recoller, senón non hai explicación posible para moitos topónimos. É importante recoller os antropónimos, os alcuños. No caso do mar, miraré despois que hai que recoller os nomes dos barcos. Os barcos teñen o nome oficial e teñen tamén alcuños. En Baiona había un barco que se chamaba o Policarpo Vilar, pero o sobrenome era o Fumanchú. Despois hai un accidente marítimo e chaman a pedra do Fumanchú, a ver como explicamos, pero se recollemos isto, e insistiu onte moi ben, e 2 veces, o Emili Casanova, que hai que facelo con ciencia e con paixón. Sino non hai maneira de recoller toponimia e case de realizar calquera traballo científico, tanto en humanidades como noutro tipo de ciencias. Eu vou falar de talasonimia. Este nome está xa na bibliografía catalana dos anos 70. Sin embargo, os poucos traballos que hai en Galicia, como este que nunca se vendeu, nin se repartiu nin nada, está números romanos, isto queda en 1976, hidrotoponimias de la ría de Arosa. Aquí hai varios miles de topónimos. Tengo un problema grave, que ten un mapa ao final, pero no mapa non veñen todos. Entón tengo problemas de sempre, que recollida de toponimia por facer simples listaxes de vocabulario, de palabras, por moi poéticas que poidan sonar, moitas veces non vale. Ten que estar sempre nun soporte xeográfico, senón non vale de nada. E ten que estar ben posto, porque non podemos poñer unha valjada nunha parte alta, eu xa teño visto recollidas así, porque despois, cando un filólogo queira estudiar dentro de 50 anos un xeógrafo, na zona do Valmiñor chamañe valjadas os outeiros. Por isto, si non, que eu estou casado en Camos, pasa así, poñen os outeiros nas valjadas. É defecto do animal racional que recolleu. E mirade que isto, ainda que é unha recollida dos nomes do mar, chamalle hidrotoponimia. E nós eliximos mellor talasonimia porque é máis concreto falar de talasos de mar para as pedras do mar e algo máis que vos explicar despois.
Pero eu quería dedicarlle 3 ou 4 minutos porque, claro, hidrotoponimia, nesa tese de doutoramento de Lixo Rivas, chama hidrotopónimos, hidrónimos, as correntes de agua. Pero cando vayades recoller, e isto é unha constante, penso que en todos os povos do mundo, eu tamén en valenciano, en catalán, unha corrente de agua, contra todo o que pensemos, non ten un único nome. Anxo despois poderá vos falar dos nomes do río de Baíña, que en 4 kilómetros debe ter 12 ou 14... O Lagares ten 5. O Lagares ten 5, e seguramente o Lagares é un nome moderno. O nome do Lagares sería Sárdoma, como conta moita vez con Gonzalo Navaza, en concomitancia con Sarela, con Sar, o nacemento do Lagares e Sardomela. E quería decirvos con isto que iso hai que recollero, non podemos quedar conformes, por exemplo, o río que desemboca no cemiterio de Sabarís, na Foz do Viñor, é un río que pode ter un curso de 5 ou 6 kilómetros que nace na Serra da Groba e cando recollen na súa desembocadura chamase o río da Quirincova. Pero por iso non podemos quedar contentes, porque seguimos as fontes dese río a 640 metros de altura, arriba chamase a Regueira de Lavacidos, pero un pouco máis abaixo xuntase coa Regueira da Chandalebre e pasa a chamarse automáticamente o río do Cubelo. Pasa de Regueira a río, isto non é casual, isto pola potencia, polo caudal, ten máis porte e xa lle poñen outro xenérico de diante. E recibe pola esquerda a Regueira dos Casás, ten a dereita a Fonte de Mauro, e máis adiante, cando se fai máis vivo, máis potente, xa se chama o río dos Bois. Estou falando sempre do mesmo río, con denominacións distintas en separacións de 2 ou 300 metros. Isto non podería aún quedar contente con recoller na desembocadura o río da Quirincova, porque non sería real. E despois vou explicar porque se chama así, porque ten esta cantidade de nomes. Mais abaixo chamase o río dos Bois. E se falamos de hidrónimos ou de topónimos relacionados coa agua, coas correntes de agua, temos que recoller os sitios para pasar. E pasase por pontes, por pontellas, por pasais, por poldras, por espoldras. Este río tamén as ten. Mais abaixo xa pasa a chamarse o río de Guillade, o río da Buciña, o río da Serra, e desemboca xa lá abaixo no río da Quirincova. Pero este río valía para regar. Entón, na nosa zona, atravesábase un muro no medio do río, non moi alto para que non levase a corrente. Este muro que se atravesa na nosa zona é un peirao ou un peirán, e non sei se noutras zonas de Galicia unha chapacuña, parece, non? Son sinónimos, iso hai que recollelo. Os pasos e máis este desvío. E para onde desviamos? Para unha canle. Para unha canle que pode ser quelle, nos temos o alto de quelle ali, ou pode ser unha levada, agua levada, que isto é un monumento etimolóxico a cantidade de variantes que hai. Igualada, en Cataluña é agua levada. E a volada aquí, saquemos o artigo, é tamén o mesmo nome. Isto hai que recollelo. Esas levadas ou van a presas para regar ou van a muiños que hai que recoller. Están moi clariños casi todos no Marqués de Ensenada. No río de Baíña hai 18 ou 19 muiños, uns existen, outros quedan nada máis que a cimentación, os alicerces, e outros están vivos aínda. Estes muiños teñen moitos nomes. No caso de Baíña conservan os nomes, 250 anos máis tarde, 260 do Marqués de Ensenada, ainda se conservan hoxe, pero como cambia ao largo da historia, cambia de herdeiros e de propietarios, é normal que cambie tamén o que este é o nome patrimonial de 250 anos ali. Isto hai que recollelo. E se queremos regar as terras despois desta presa, na nosa zona, levar o que se chamaba aquis aquarum en latín, que era esas veas que van regando os campos todos, na nosa zona é atol, en Borrazán é atol tamén, é atol. Isto hai que recollelo porque hai atol daqui, atol da lá, e hai o rejo novo, e hai o rejo vello, e elevada. Isto é hidrotoponimia. Pero eu disto non vou falar hoxe, e aquí pasa o mesmo, que non collín a páxina, pero fala dun torrente aquí por algún lado, e di... Espera, isto é rápido. E di que el torrente di Neixal Pern, vou pronuncialo mal, entón, torrentes Prat, e di, e este tamén denomina sucesivamente torrentes Bufador, torrentes Corralfals, torrentes Masanella, torrentes Son Vivot, torrentes San Miquel, e desembocar tamén a Salbufera. O sea, que esta realidade
de chamarlle a mesma regueira ao río de varias maneiras, é normal en todo o mundo. É normal, por outra cosa que vou dicir despois. E o que pasa cos ríos, nós temos recollida, moi ben recollida a toponimia da Serra da Groba, recolleu na Roberto, nos ainda redundamos máis, porque é un tema, un sitio que nos gusta, que é moita arqueoloxía, e que é indispensable recollela, a uns 20 kilómetros de onde nace o río Tamuxe, o último gran afluente do río Miño pola dereita. O río Tamuxe no seu nacemento, pero nunha quinqueira de agua que hai ali, temos o campo da Tamuxa en feminino. E decía antes Marta o río Lajares, que seguramente será Sárdoma, e no seu nacemento, na zona de Cabral, hai un barrio que é Sardomela. E hai un Miñotel arriba, e sabedes que a zona de nacemento do Ulla é a Ulloa. É normal que estean ou en diminutivo ou en feminino. E a zona do Covelo, do Concello do Covelo, é o Val de Tielas. Ese río tea máis abaixo. E o río Túa, en Portugal, na zona de Bragança, de Mirandela, cando está en Lubián, non está por aí o Xavier Sinxardón, non veo hoxe, en Lubián, que é pequeniño, non se chama o Túa, é o Tuela en diminutivo. Isto hai que consideralo, e casi esperalo, e casi provocar a resposta se fai ben a pregunta. Pero ben, eu venho a falar de talasonimia, pero antes de falar de talasonimia, quería partir dun precepto que é importante ter en conta cando se vai recoller. A toponimia, que se dixo aquí estes días, ten unha función primixenia e primordial que nunca debemos esquecer. Un topónimo é sempre, e primeiro, e antes que nada, un localizador. Daí a explicación de que porque en Galicia hai tantos miles de topónimos, que explicaba Navazo o primeiro día, pola continuidade de hábitat, por esta orografía arrugada e deprimida e altos e baixos que temos, e pola propiedade partida da terra, pero porque é un localizador. Un neno ou unha nena que nacía na beira do mar en Baiona ou aquí na costa de Oia, ou que nacía nunha aldea, aparte de aprender varios centros de palabras para moverse polo seu universo social e diario, tiña que aprender lentes e camisa e pelo e orella e carro e sardiña, tiña que aprender centros de topónimos, senón que estaría perdido no seu universo, por grande ou pequeno que fora. O seu universo iba a ser o núcleo habitado da aldea ou aldea dispersa, as veigas, os campos de traballo, os camiños, os muiños e o monte. E se ti mandas a un neno que se mandaba con 8, 10 ou 12 anos, que fora co carro diante o monte, que lle dis, vai para a Groba, 80 kilómetros cadrados. O día estaba Silvestre na Groba e chegaba a Guardia Civil, e chegaba a contra dela. E mire, sabrá usted onde hai unha vaca muerta? Dixo yo, Silvestre, vaya cheirando por aí a ver se lle queda. O que quero é as denuncias aquí de la Groba. Pero a Groba é como se te mandan ir a Vigo a buscar un médico. Aquí en Vigo dixeron que viñera un médico, o doutor aquí Contreras, pero ahora si o neno lle dixe, foi unha pena que non puxen esta foto, vai ao alto do Padornelo, o neno de Torroña, que está uns 2 ou 3 kilómetros, o alto do Padornelo xa sabe onde é, un monte redondiño que hai ali, preto do Foxo do Lobo, etc. Pero o Padornelo, que sería un alto, que ten moitas caras, polo norte, é a Meniña das Chans, que é unha maua preciosa. Polo nacente chamase a Costa da Carballa, e chamase Traspadornelo, ali nace a Regueira da Carballa, e polo sur é o Escaraculado, e na parte alta son as laxes do Padornelo, e pola parte do Poñente, ali temos o Outeiro da Xasteira, a Poza dos Carreiriños, máis abaixo os campos, o Campo Novo, o Campo do Medio, o Campo da Tamuxa, é todo o Padornelo. Isto porque un GPS que dis que inventaron agora alemáns, americanos e rusos, tiñamos nos inventado aquí miles de anos xa. Pasa que non lle damos valor, pero esta é a función primordial da toponimia. E despois, a segunda gran función, eu penso que é segunda con respecto a esta primeira, é que a toponimia en sí xa é descriptiva. Estou dicindo alto do Padornelo, non vai ali a Bajoada, que se chama Burreira Bella. E se lle digo Outeiro da Xasteira, home, Xasteira verá un non, pero sabe o que é un outeiro. Todo isto son xenéricos. Esta segunda gran función. Que pasa con a segunda función de ser descriptiva? Que o millor o topónimo é escuro. Porque se perdeu o sentido dese xenérico, que foi sempre unha palabra viva, que o xerou, que o creou, e o millor perdeuse. Perdeuse porque se perden moitas cousas, porque se chama de outra maneira distinta.
Sempre se conta o conto daquel do río Guadiana, que é o río. Ana incluso é agua nunha lingua paneuropea que non coñecemos, Guadi é o en árabe, e río é o en castelán. E se isto acabase, nos conquistaran os chinos, vamos poñer que en chino se chama río, se di Guangó, sería o Guangó río Guadiana. É o río, porque se perde a noción. Isto podemos chamarlle xenéricos, foi unha palabra que estivo viva nun momento, sería un xenérico morto que queda aí anquilosado na toponimia, mentres que os xenéricos vivos son os que nós temos que recoller, a hora de recoller, ben, é plantexar sempre, aínda que seamos todos de humanidades, non ter complexos, é plantexalo como un traballo científico en condición. Non vale calquera para recoller toponimia, ten que haber un método para recollelo e para recollelo ben. E iso quer decir que se eu vou recoller a unha zona marítima, como non me familiarice co mundo do mar, mal o teño, porque se recollo no sur das estelas un nome que se chama rapapandullos, e non sei que un pandullo é un peso das redes, o peso das redes, en vez de ser chungo como había daqui, eran saquillos de area, eran pelouros, ou eran cachos de tella bella cun buraco. Teño que saber, teño que familiarizarme con todo iso, ou se non sei como é o proceso da collida do arjazo do mar, arjazo que valía, que secaban, onde o secaban, como se collía. Este arjazo valía para estercar as terras, para vender para a industria química. Hai un tipo de arjazo a botella que se lle dá de comer os porcos. Non estou entendendo nada. A Costa de Olla non o entendería. Hai aquí un xenérico que non puxemos no libro, que son as sedas, que son, de onde vemos, non sei, que son os sitios onde secaban o arjazo. Secas, eu digo, na zona de Portecelo, secábano pois na Ribeira ou en Arribés. E isto é curiosísimo, teno publicado Roberto en un artigo na revista Nosa do Bien, para coller arjazo era tal, por iso hai tanta toponimia, era tal a presión ambiental sobre o medio por necesidade, porque ora as terras están abandonadas, ora comemos do traballo no sector terciario, pero xa volveremos ao primario outra vez, que estaba todo organizado, non era algo ali que coller arjazo, nada. Aí vivían 1.000.000 e pico de persoas, e vivían 2 concellos limítrofes a coller arjazo. E unha noite que había mar de fondo, e pousaba nas pedras da Ribeira, pousaba o arjazo, había unha figura en cada porto que se chamaba o ribeireiro a ribeireira. E a xente puñase, chamabanlle saltar a raya, puñase como unha carreira, e cando estaba todo marcado, cando saía o sol pola pedra da Joeira podías apañar en Portecelo, cando saía o sol botábanse a correr, collían un bardeiro de arjazo e marcaban un sitio para secalo. Se isto non o sabes, non podes recoller toponimia, e a toponimia recollese unha vez as pedras do mar, pero ás veces hai que recollelo desde unha pedra, hai que recollelo con un aparato que se chama rede, o caramueiro, que tamén se chama en portugués, o clamueiro, coller para arriba. É un traballo durísimo, realizado por homens e mulleres, pero sobre todo polos homes, nunha costa onde os homes faltaban na casa durante 6 meses do ano, porque é terra de cavaqueiros, cavaca na fala dos telleiros, nesa fala críptica que teñen, significa tella. Entón, iban a facer tellas a Castela e o resto de Galicia dende o mes de abril aproximadamente até o mes de setembro, até antes de empezar a apañar as uvas. O que decían eles, até o San Miguel chamanlle o queico das callas. Na fala deles, callas e uva, queico e santo. Entón, antes do queico das callas, entón, o San Miguel, hai que volver para casa para seguir traballando de maneira dura e complementar e axudar a economía familiar. Entón, moitas veces o da recollida de arjazo era un traballo de mulleres durísimo, que está relatado, e mulleres aínda que foron, que están indo a este traballo para completar a economía familiar. Entón, que quero dicir con isto? Que hai que relacionarse, ter empatía co medio onde se vai recoller. Se ides a zona de montaña, como non entendades, como era o pastoreo na zona de Chandrexa ou na zona de Suído, e que fan aqueles casariños que hai ali no Suído, e para que son as trampas de lobo, e para que son os currais que hai, non vamos a entender, nin imos recoller ben a toponimia, porque xa non imos preguntar onde hai máis currais. Hai o curral de Jaxate, hai o curral que hai alá en Nocovelo. Isto hai que preguntar, pero hai que entender o medio e a situación económica que provocou que se nomeara o monte, neste caso. Ben, que eu penso que a introducción que está feita
a que lle chamamos talasonimia. A xente, cando lle falas que dos nomes do mar, pensa sempre que a talasonimia, e non vai fora de razón, son esas pedras que molla a franxa intermareal, non? Ou a subida e a baixada das marés molla aí unhas pedras que dá a impresión de que eses son os nomes do mar. A talasonimia é muitísimo, é moito máis que isto. A talasonimia son, e consideramos tamén, os asentamentos que hai na beira do mar en función da beira do mar, en función do mar, tanto sean establecementos portuarios, como sinais, como os asentamentos da comunidade piscatoria que hai en cada sitio. Aí en Oia, ainda que está no medio do monte, é pescaría. E hai un documento do século XII, no século XIII, que di que se estableceron tantos mariñeiros para pescar, para dar de comer os curas do mosteiro de Oia, ou a ribeira do Berbés en Vigo, ou o porto de Baiona, e tanto os peiraos de descarga do peixe como os espigóns de defensa contra marusías. O de Baiona chamase, ten un nome con un anglicismo, que é a doca, do toque en inglés, non? Isto tamén é toponimia, é talasonimia. É talasonimia tamén, e isto hai que recollelo, hai unha osmose entre as pedras do mar e os campos traballados ou os montes axacentes. Tanto pasan topónimos do mar, das pedras do mar aos campos de terra, como nos campos de terra ou no monte o mar. Isto ten moi ben recollido nesta costa, e Roberto nesa recollida que fixo do Concello de Oia. E tamén é talasonimia a superficie do mar. Por que? En función desta definición que vos dei de que a toponimia, os topónimos, a primeira función que teñen é de ser localizador. Un mariñeiro de Baiona, se lle pregunta ao fillo, un compañeiro, di, onde largaches os aparellos, onde largaches as nasas? Teñen a Baía de Baiona, primeiro, a Baía de Baiona xa non lle chama ninguén. A Baía de Baiona é, por antonomasia, para un mariñeiro de Baiona é o Pego, Pélagus, sitio fondo, é o Pego. E dentro do Pego temos o aposento, que queda polo sur de Monteferro, temos outra zona que é entre o Boi e a Estela, que é a entrada, temos toda a canle de entrada que lle chaman o Bocal. Se estás ao fondo da ría, no fondo do saco da ría, da riña de Baiona, ali chamase a boca do río. Se ves a zona de Baredo, xa polo sur, chamase a banda do sur. Se estás por riba das Estelas, é a banda do norte. Se ves pescar, torces ali ou viras ali no Cabo Silleiro. Este de aquí, Baiona, está para aquí, Monteferro, Illas Estelas, a illa, como lle chamamos mariñeiros por antonomasia de Moaña, de Cangas, e a illa, nunca lle chamarán a illa, ou as xías, decían con S e con A, como en Marín, na ría de Marín, recollemos tamba e non din tambos vellos, e así ven na documentación do século XVIII. Ben, a isto chamanlle, os mariñeiros de Baiona chamanlle a costa, así, parece a costa, e despois, si, bueno, vou deixar aí, e despois, se van pescar a illa, chamanlle a illa ou chamanlle a hoeira, está todo unificado. Isto é toponimia. Despois, talasonimia. Tamén é talasonimia o fondo do mar. Isto que chama máis a atención da xente. O fondo do mar está, depois miraremos como e por qué, completamente nomeado. E o mariñeiro sabe perfectamente, despois direino, cal é a natureza do fondo do mar de maneira experimental. Isto é traballo de transmisión de pais a fillos, a netos, a sobrinhos durante centos de anos, é un saber acumulado despois de moito traballo. E por que era necesario aprender isto? Porque aí viñalle o peixe, vir con triunfo para casa, dependía se traías peixe ou non traías peixe, dependía do teu sustento, de poder cambiálo por diñeiro, de vendelo, ou de poder cambiálo por touciño, por viño ou por o que fose. E despois, pois eu vos ponho esta foto aquí que é malísima, tamén son talasónimos, ou consideramos talasónimos porque están en función do mar, a ver se digo onde é, as marcas por terra que os mariñeiros usaban, aínda usan, cando non había GPS, para emprazarse no medio do mar. Estes montes de aquí, que son os montes de Vincios,
Morjadáns hasta aquí, de Peitieiros, aquí xa é cousa aquí detrás deste monte, isto ainda é cousa do Mar Mañufe, ata aquí detrás, que é o Alto de Sant Antón, os mariñeiros teñen todo nomeado, porque as marcas do mar facían unha triangulación, que despois faremos unha proba, triangulaban para empresarse no medio mar. Despois facémoslo de maneira práctica. Pois, menos fillo de Jaliñeiro, Jaliñeiro do Norte, Jaliñeiro do Medio, Jaliñeiro do Sur, que coincide co nome que lle dan máis ou menos os paisanos, o resto, marca de Muiños, a marca de Respingo, a marca Alta, as marcas da Alta, Sant Antón, nada coincide cos nomes que lle dan. Hai aquí veciños de Morjadáns, que lle dan os veciños de Morjadáns. Isto é, como é? A Parajuda? Non, a Parajuda non, como chamademos? O Alto da Furna, este o Alto da Furna, esta Parajuda, despois aquí están os Penidos en Morjadáns, e os mariñeiros danlle un nome distinto á comunidade da breja que vive ali. Pero este talasonimia que hai que recoller para poder saber onde nos emprazamos no medio do mar. Ben, como dixen que era un traballo científico feito en condicións, o primeiro que hai que facer, ou podes facelo despois, non pasa nada, pero vaste preparando o baleirado documental, que algo explicou xa outro día Roberto. O que fixemos neste caso de estudar a costa do sur de Galicia foi mirar todas as cartas náuticas un pouco por, non vou dicir por tautoloxía, a ver que hai dende a primeira carta náutica do século XIV de Pedro Vesconti, un italiano, e para a nosa costa xa o sabíamos, pero era casi redundar e facer o traballo científico radical desde as raíces. E aquí mirades, están en vermellos importantes La Coruna por aquí e Baiona de Miñol por aquí. Ben, mirades pola pronunciación que era italiano ou fulano, e non nos aporta máis que un topónimo para a costa que queremos. A costa bastante definida, sobre todo onde hai portos económicos estratégicamente importantes, coas estelas, coa illa aquí, Monteferro, Silleiro, etc. Entón, fixemos un baleirado que dende o século XIV cara adiante o que foi millorando en cantidade e calidade dos topónimos, isto de Pedro Teixeira, un portugués do século XVII, para a Ría de Vigo, vai millorando a toponimia. Isto non nos vale prácticamente para nada, pero saber que non hai documentación antes que nos poda verificar ou dar máis topónimos. En plano xa da Ría de Vigo de remates do século XVIII, iso tédelo moi ben no Museo de Pontevedra, sobre todo, no Museo e no arquivo da Universidade, son amabilísimos e non hai problema ningún en que vos amosen, non hai risco de que yo roubes, como pasou ao lado do arquivo. Aquí tedes o mapa de Giannini de 1793, mirade que grande listaxe hai xa de topónimos, de talasónimos prácticamente todos. Hai unha millora técnica moi grande neste mapa xa máis adiante, mirades que hai batimetría, a indicación do fondo, que está xa con bastante toponimia, vai millorando. Este de 1850 hai ese atlas famoso que se usa moito en xeografía e en historia, que é o Madoz, de mediados do século XIX, de 1850, e cada provincia está acompañada por un atlas que é, no caso noso, é dun tal Francisco Coello, e mirades que hai unha grandísima cantidade de talasonimia. Isto podedelo usar para calquera parte de Galicia. Que pasa? Isto está aquí moi detallado porque está, o mellor porto do mundo, que é Baiona, está este porto pequeno do lado, o porto de Vigo, e por iso hai tanta profusión de talasónimos. Incluso hai un detalle do porto de Baiona e un detalle da desembocadura do río Miño. Isto é xa moi válido, é moi válido para mirar como cambiaron os topónimos. Los lobos de Guión non desconfiamos nada que se chamaran así. Hoxe chamase o Lobo, que é a última pedra que hai aquí, miraremosla despois con máis detalle. E Gión, eu non podo dicir nada de filoloxía porque podo meter a pata, pero en latín Aquilón é o norte, entón ainda hoxe está vivo nos mariñeiros e se recolle ben que fala dunha fanequeira de Gión ou do Sansón de Gión aquí en Baiona. É a parte do norte dunha pedra ou dun sitio. Son, non sei como a canción do pirata, son mi música Aquilones, non sei que de los bramidos, el tal, pois ese Aquilón que usaban o romántico, non? Mirades máis en detalle, o da batimetría é moi interesante,
é importantísimo para a pesca e para a derrota de entrada no porto de Baiona. Mirade que non ven por aquí, porque batería co Boi, coa Fragallosa, ainda hai outra pior aquí, o Picacho, entón, esta entrada. Isto do século XIX, pero xa millora bastante tanto a documentación como a entrada, a derrota, que se chama no porto de Baiona, e mantense o 90 moitísimos % dos topónimos están vivos hoxe en día. Xa falaron os que me precederon de dislocacións, hai algunhas, hai máis noutros mapas, de castelanismos, home, este non é o caso, pero temos aquí no medio de Baiona, onde está aquele horrendo porto náutico novo, casi debaixo do porto náutico, quedou unha pedra que se chama o Centuliño. Bueno, as cartas náuticas están feitas por o Instituto Hidrográfico, impresas en Cádiz ou en Madrid, ven el Centollito. Ou aquí temos unha pedra que se chama achadiza, en latín aflare, que é achar, que dá achar en galego, que é atopar. Ao recoller máis sitios da costa de Galicia, hai máis chadizas en Galicia, máis achadizas. Non está viva a palabra hoxendía, polo menos na zona sur, aquí na costa de Baiona, de Panxón e de Oia, é un sitio onde atopar un peixe, é un pesqueiro, é unha fanequeira, como se queda, entón é unha achadiza. O venín decir ten que no que se imprimiu en Cádiz puxeronlle el halladizo. Son finos, eran bastante bons filólogos para saber o que significa, non? Bueno, isto se tuveramos tempo poderíamos analizar aquí moitas cousas que non imos entrar, non? Depois os topónimos poderíamos xogar desde onde se pon o nome, sábese moi ben desde onde se pon o nome, porque temos aquí unha pedra, por exemplo, que se chama a Pedra Alta, que está daqui, ainda que aquí pon Arquiña, chamase Arquiña, que apareceu a Virxe da Cela, que é unha imaxe que está na parroquia de Baredo, e hai unha lenda que tamén conto rapidamente. Cando atoparon esta imaxe no mar, unha imaxe de madeira, que é a que se venera hoxe na capela, na igrexa de Santa María de Baredo, e a Virxe da Cela, cargaron nun carro de bois para ir para Baiona, e mirade que listos eran os bois, que cando chegou a división administrativa entre a parroquia de Baiona e a de Baredo, non quixeron andar máis. Dixeron, a Virxe da Cela de Baredo non se vai. E parou nun sitio mítico que se chama Fonte d'Anta, que é un enterramento megalítico, de aí polo menos 4 ou 5 mil anos. Non parou en calquera sitio, non parou en calquera sitio. Esa é a imaxe que está. Estas lendas hai que recollelas. As etimoloxías populares hai que recollelas. Pasei agora por un letreiro, vir por aquí, pola autoestrada, que puña Hondomar. Iso non hai dúbida ninguna para toda a xente de Hondomar, como están no fondo do Valmiñor, están case a 0 metros de altura, que iso ven de fondo do mar. Iso non ten nada que ver co antropónimo xermánico, se explicaría que non estuve Ana Bullón outro día. Ou que Canido, que é unha abundancial de cana evidente, como é a caniza, como pode ser Canaval, é un can que escapou a outra beira do río, é un can ido. Ou Nigrán era un ano de tanta fame que non había Nigrán, e ninguén sabe de onde ven ese topónimo. Pois isto hai que recollelo, e se se preguntan, saen case sempre. Como saen case sempre cando recolledes toponimia, onde estivo case sempre a aldea primixenia. Por exemplo, os de Torroña teñen claro, e non van moi desenganados, que Torroña estivo antes na Burgueira Vella, e na Burgueira Vella, e se escava, eles din que hai unha tomada ali, unha finca que se chama a Baltasar, e que ali está a capela. Isto é transmisión centenaria, pero é moi fácil, e teñen pías na casa, teñen restos de capitéis e todo, é moi fácil que aí estea. Isto non hai que desestimalo nunca. Os de Panxón din que originalmente estaban, que Panxón nacera en Portecelo, mirade o topónimo, non é casual. E se desa Jarjamala, teñen a aldea antigua deles, ali non hai restos de nada nestes momentos, cerca da Chal de Cairón. E iso pasa prácticamente en todas as aldeas, e iso a arqueoloxía ten que aproveitalo. Por iso que unha boa recolleita dalle moitas pistas despois. Eu non sei onde estou aquí tanto pasar fotos. Depois chegamos ao desastre do século XX e XXI. Xa falou aquí, xa falaron tanto Vicente como Roberto, que isto é unha atrapallada. Isto é, non terlle aprecio ningún a toponimia como patrimonio inmaterial impresionante. Home, con decirvos, despois miraré de la densidade deste sitio, isto é Santa Treja. Isto non é un topónimo,
estos son viveiros de lagosta, nin con mayúscula tiña que estar a segunda palabra polo menos. A punta dos Picos non existe. A punta de Santa Treja non existe, iso é a Barbela. A praia de Camposancos non existe, é a praia do Muiño. O sea que a praia tampouco existe. Este é un muiño de señor Xosé o Paragüeiro. É un muiño de vento, hai varios muiños de ventos aquí, tamén nos recollemos por estar en a beira do mar, o sea que é toda unha mentira. E a praia do Muiño, a praia do... que debía estar o botón separado aquí atrás, para non estar ao lado do mismo comando. A praia do Muiño é a praia do Muiño ou do Forte. Estamos en liña fronteiriza con Portugal. Me cojo, vou pedir un dedo máis delicado de pianista ou pianista. Hai unha liña de fortes, uns están vivos aínda, visibles, os fortes sobre todo da zona de Fallán, de Salvaterra, pero aquí recollemos as pedras do forte, e hai a documentación do século XVI e XVII, das guerras e das liotas que houve en Portugal, aí houve un forte. Isto vou recollelo e así emplazámoslo xa física e históricamente, non? Isto é un desastre. Eu non digo que vai a poñerlle todos os topónimos que non recollamos, porque non habería sitio, pero ter un pouco máis de aquelo, o sea, facerlle un pouco máis de caso a todo isto. Ben, aquí, por exemplo, ides mirar o mesmo, cando poñamos unha foto de Silleiro, aquí recollemos casi uns 80 topónimos. Illas Polveiras están pa aquí, o Illote Carral está ben, pero a Negra xa non é esta que esta daqui, o puntal da Negra está pa baixo, bueno, isto, a ensenada do tío Andrés, non sei quen sería o Andresiño este, non o conoce nin quen en Baredo, debe morrer hai moito tempo, porque non o conocemos, non sabemos quen é. Aquí hai unha densidade tremenda que está bastante desestimada. Depois hai a manía esta de chamarlle serralleiras aquí, isto chamase de outra manera, serralleiras son estas dúas nada máis, e aquí a Pedra que Vole, a Serralleiros, o baixo do Vizcaíno, aquí están os Carallóns, nada que ver coa realidade. Isto como documento para nós non vale absolutamente para nada. Este é o caso onde entrou, se a zona cero era Muxía e ala arriba, aquí entraron centos de toneladas de chapapote naquel ano, que é 2004 chapapote, o 2002, 2003, cando foi do Prestige, cando verán por aquí, o 2002, bueno, éramos nos pequenos ainda. Mirade que densidade de toponimia hai, porque o axente que ten o Instituto Xeográfico Nacional con sede na Coruña ten unha persoa curiosa aquí na zona que se preocupou de dar topónimos. Isto é algo que dá gusto mirar. E despois hai, que xa falou Vicente o primeiro día, axudámoslle a plantexar o traballo a xente daqui do Mar de Lira, que traballa muitísimo, teñen página web, venden peixe a domicilio, venden marisco a domicilio, fan visitas en barco, etc. Traballaron a toponimia e recolleron dende un pouco máis abaixo ata Cal de Barcos. Bueno, que se poden facer as cousas ben se se quer e non é imposible, non? Ben, outro documento excepcional que nos topamos no caso, e cando se a alguén lle toca recoller un concello con costa ou quer recoller toponimia marítima, hai outro documento que son persoais intransferibles, que son un segredo familiar, que son os cadernos de marcas que gardan os mariñeiros na casa. Pensar que as marcas que hai no mar, os sitios onde se pesca, iso hai sitios que son de coñecemento público de prácticamente toda a comunidade mariñeira que o está explotando, pero hai sitios por distintas explicacións que só se coñecen nunha familia, porque o mar, por exemplo, o mar de Baiona pode ter máis de 100 km cadrados o sitio de pesca habitual do mariñeiro de Baiona e Panxón, e un mariñeiro non coñece todo o fondo do mar, pode haber sorpresas. Que pasa? Que se está o día claro e teñen as marcas ben, van largar a pedra que teñen marcada e que saben que dá peixe, pero se hai un pouco de néboa ou están os montes así con fumazo, con nubes, saen ao mar e largan o chou a ver se sai algo, e se resulta que pescaron e pescaron ben, e porque hai un pesqueiro debaixo, ese pesqueiro márcano, e moitas veces márcano co nome do pescador que o descubriu. Ímoslo mirar despois nos motivos dos talasónimos. É normal que se chame, por exemplo, en Baiona, por iso digo que hai que recoller os alcuños, o mar do Lugo. Non veu ninguén de Lugo aquí a pescar. En Baiona está a familia toda aí, e se chama o Lugo. E temos o mar do Judas, morreu outro día o Judas, e o mar descubriu Noel. E hai outro sitio que se chama onde varea o Melaso,
onde iba a varear, onde iba a pescar, o Melaso de Baiona, e todo isto, senón, é que non lle das explicación. Entón sabemos quen era o Lugo, o Melaso, para o mar do Judas, andaba mariñeiros de Baiona da competencia, houve días que deixaron de ir ao mar e foron por terra para saber as marcas que descubriron de pescado, e que era o sustento diario. Iban correndo pola Grixe da Roca diante a mirar onde pescaban, e miraban. Porque vos figurarvos que en Baiona, que hubo un momento de haber unas 100 jamelas, viñeron 50 jamelas do mar, unha veu con peixe e 49 sin peixe. Se ti tens que salir o día seguinte, que faz? Esperas polo que ten peixe do día anterior, pero co ten peixe que é mariñeiro, pero non é parvo, ou espera sair, pero dos 50 van salir 20, van quedar 30 na taberna, esperar se sale fulano, entón, se pescou na banda do sur o día anterior, dice que se chama, por exemplo, boca de ola, o que fai o día seguinte ir po norte. E cando está no norte, se mira despiste, vaise pa baixo e larga os aparellos para poder pescar. Son segredos familiares porque dan o sustento diario da familia e da propia persoa que pesca, non? Ben, isto é un descubrimento que fixemos neste traballo. Era un mariñeiro curioso, non son todos así, pasa como en todos os oficios. Hai médicos vos e malos, guardias civiles ruins e vos, e hai mariñeiros vos e malos. Os que ian, hai unha palabra moi bonita, non sei se está recollida ou non, que se usaba na guarda, en Baiona usaba meu avó porque era o pai era de lá, e lle chamaban os seixaleiros. Os seixaleiros era a xente de terra, a xente que traballaba a terra, e ia ao mar como forza bruta de traballo. Pensade que en Baiona nos anos 39-40 había entre 18 e 20 barcos de pesca de 15 a 20 metros de eslora que ian a Sardiña. Largar os aparellos pola borda dice largar, botalos ao mar dice largar, e recuperalos dice, un verbo seguramente escandinavo, dice alar. Para alar os aparellos, un aparello do xeito que eran de fibra vegetal, de algodón, pesaban muitísimo máis mollados, se tiñan a sorte que viña con 2 ou 3.000 kilos de peixe, levaban 40 homes a bordo que facían de aladores humanos. Nos anos 50 meterse o alador mecánico, un alador hidráulico que os mariñeiros pagaron largamente. O armador, cando facía as partes para repartir os cartos, tiñan o monte maior, que era o rastro do barco, tiña a un rapaz, pagaban en media parte, cada home que axudaba, chamaban un home, un mariñeiro, pagaban unha parte, e o alador mecánico cobraba 2 partes, pero cobraba 2 partes por tempo indefinido, pagaban aquel alador 20 veces. Despois, máis adiante, nos anos 60, meteronlle o radar. O radar pagaron 20 radares de cada barco, porque estaban pagando a parte do radar unha vez ou outra, esa tripulación do ano que ven estaba o radar que valía daquela unhas 50.000 pesetas, que eran moitos cartos, requete amortizado. Iso todo é importante sabelo, non? Entón, este descubrimento de cando non había radares, nin GPS, nin nada disto, mirade as marcas por terra, que está, os que conocemos un pouco a xeografía, a orografía do Valmiñor, mirade, por exemplo, a bombardeira, está marcando un sitio de pesca. A torre é a Torre do Príncipe, a Torre do Reloj a Torre do Príncipe, que é esta península de Monteboi, a Torre do Príncipe a un pinal a leste dos Aforcados. Estes son os mariñeiros, están clarísimos. Do norte, do medio, do sur, este é o Coto da Sorra, que chaman Galiño do Sur, e naquela caídiña que vai así a tombos para baixo, que máis arriba chama Souteiro da Espedrijada, e el chamalle os Aforcados. Isto é unha liña imaginaria, depois facemos isto prácticamente con vos, e cortase con outra liña imaginaria. Este home tiña aquí, aportou máis topónimos e máis marcas do mar, un home de 89 anos chamado José Antonio Selegante, que todas as cartas náuticas que mirastes antes desde o século XIV, desde aquela de Pedro Vesconte de 1300 e pico, hasta os derroteiros do século XX e XXI. E máis, unha persoa sola. E mirades que está escrito en galego. E sabemos que isto é dos anos 40 ou 50, porque ten 55 páxinas, e nunha das últimas marca un pesqueiro que lle chama o Barco do Sal ou o Conde de Barbate. Foi un barco que se afundiu no ano 52-53.
Entón, todo o resto da libreta é ante-que, como usamos en arqueoloxía. Está clarísimo que isto está escrito no mar a lápiz e reforzado en terra, ou cando empezou a haber bolígrafos, con bolígrafo. É un documento interesantísimo que eu regalaría, donaría, que teño eu, que podeu o fillo, ao Museo do Mar de Bayona. Pero o Museo do Mar de Bayona, o alcalde quiere hacerlo el Museo de la Navegación y del descubrimiento de América. E volver outra vez con pinzón e coa pinta, de marzo, coa arribada, e para aí non vai. E a sala número 5 titúlase Cultura Cristiana de Occidente. Entón, para ese sitio non vai a ir este caderno de marcas. Non. E que esta festa da arribada, de verdade, non sei se fostes algún de vos, eu vivo en Bayona e non fun. Estamos celebrando un xenocidio. Estamos celebrando un pinzón que veo a Bayona con sífilis e gonorrea e viña morto a Bayona. En Bayona enterráronse os indios que colleron enfermedades polo camiño e se enterraron ali en Bayona. E non hai un triste acto cultural que sería riquísimo facelo, empezar hoxe a organizar a arribada do ano que ven un encontro de embarcacións históricas na Bahía de Bayona. Filloas, como chamamos en Bayona, marruchos, viño malo e chourizo, sin control nincún. E despois, se salir de madrugada, é unha orxía toda Bayona. Isto valeu 20 millóns ou 120.000 euros o Concello de Bayona e sigue celebrando. E agora vai a dedicar un museo máis. Menos mal que non ten carto, senón xa estaba posto o retrato de Martín Alonso Pinzón en grande. Bueno, isto podese mirar moi claro que é a Virxe da Rocha, mirade. Sansón, é como se chamaba o monte este antes de haber Virxe da Rocha, Sansón a cortada, despois recolleu moitos xenéricos, moito vocabulario. Isto, se en vez de lelo, o escoitades falar un mariñeiro, alucinades de contentes, porque iso é maravilla. Cando esta maneira de marcar, despois explicámoslo con vos aí de maneira práctica, é unha maneira de marcar móvil, non o dixen antes, pero o mariñeiro cando vai a mar é plenamente consciente de que o mar é un cacho de terra, un cacho grande de terra asulajado por agua. Iso sabe moi ben, e sabe como é o fondo. Non sabe nada das glaciacións, nin dos rins, nin do Burb, nin de cando había 100 metros menos de agua, nin 50, pero teno asimilado porque te das conta cando falas con eles, non? Bueno, claro, pero todo isto non, este documento valeu, pero todos os anteriores valeron de pouco. Pero nós quixemos facer unha recollida oral, móvil, mollando os pés. Mirade que desde terra engaña moito. E cando vades ao monte, fulano ten moita gana, o non ten moita gana, empezan o coto daqui, o coto da lá, vades copialos mal. Hai que ir ao sitio, a non ser que o home sea impedido, por a idade, por a disposición laboral, ou por o que sea. Outro día quedamos Anxo Maiseu de acabar de recoller vaíña, que explicará ele agora, como é Manolo Jafas, solteirón de 68, 70 anos, e o día que quedáramos con elas, que a toda a tarde tiña a jota no dedo gordo do pé, non, pasou o dedo gordo aquí a, como lle chamou, o pescozo da perna, unha cousa así, e non puido ir. Iso contade sempre que recoller toponimia non é unha cousa lineal, que do as 8 recolleu 100 topónimos para casa e dicen, non. Un día chove, outro día apañan patacas, outro día atan a viña, outro día vendima, outro día pisa, outro día veu o poteiro para facer aguardiente. E isto hai que contar que é así. Por iso non é, decíanos onte salir daqui o Emilio Casanova, e ido indo isto, que en Valencia pagan por kilómetro cadrado. Canto lle botades que poden pagar por kilómetro cadrado? Verdade. 18 euros. Ben, é verdad que teñen 30 que topoi por kilómetro cadrado, é unha auténtica miseria o que pagan, pero bueno, ti que recolle a tempo parcial. É policía municipal en Cullera e pola tarde recolle topollo, entón é un complemento bastante bo nos tempos que corren. A quen tivemos que entrevistar? Como coñecemos moi ben a etnografía do lugar, temos empatía coa xente, xa sabemos quen explotou o medio mariño neste caso, porque hai oficios que xa non existen, a recollo do argazo faise muitísimo menos. Entón entrevistamos argaceiras, argaceiros, percebeiros, percebeiras, están apañando o que chaman as travesas diante de Cancajado, en Moujás, son de Baredo as dúas, isto é impresionante como traballa esta xente. Entrevistamos, bueno, isto é unha foto histórica, os que son desde Ourense. Este de aquí son todas orensanas, chamase o mes de setembro, en Bayona chamábamoslle o Brandas Poubanas.
viñan de riba da Avia, da lá, tomar as aguas, yodadas con algas, como puña ali a lenda, nun balneario que había aquí ao lado, e mirando os coitados de Borreiros, de Santa Baia, de Baredo, mirando po fotógrafo que era un fulano de Madrid que traballaba para Hauser en Benet nos anos 10 e 20. A corda non é pos arraceiros, é que esta de aquí non sabía nadar ninguna. Entón había, por exemplo, unha avó de unha tía miña chamábase Señor Juan dos Vallos, era o que levaba as poubaniñas ali vestidas co camisón para que non caíra e non se derreteran. Esta é a foto da Cuncheira en Baiona, Cuncheira, a praia non é de area, que é de Cunchas, e hai que entrevistar a esta xente que ten moito que decir. É que non sei se tú sigues esa foto aquí, que a presentación esta que fixen en Ourense o ano pasado, non era que traía aquí, pero vale ben, que era bastante parecida. Poñemos unha foto de Porteselo, e toda a toponimia de Porteselo, que queda xa no Rosal, inda que Rosal ten só ese porto de mar, entre Olla e o Rosal, toda a toponimia está en función da recollida do arrazo. As pedras desde onde se colla, hai unha pedra que chaman a Rosaria, porque Rosaria recollía desde ali. Hai un sitio que lle chaman a bañeira onde se bañaban os nenos, pero en terra secaban en Arribe, secaban na Ribeira, e despois, donde secaban, chamanlle o Tendal da Felicia, o Tendal, xa non é Felicia, pero o Tendal da Eudoxia, o nome da persoa que secaba ali o arrazo normalmente, da muller, da señora que secaba ali. Pero, como viñan da aldea do lado, xa non ian a casa de noite, quedaban para apañar argazo para o día seguinte. Entón, as casetas onde jardaban o argazo, onde dormían, e jardaban a vaca, o boi, ou jardaban o cabalo para despois carrexar todo iso, é o ayuntamiento, a casa Tabella, está todo nomeado, todo en función dun traballo económico que temos que entender como é a recollida do argazo. Incluso nas sedas, nos sitios onde se seca o arrazo, hai cruces que hai que mirar para santificar o lugar e que salan as cousas ben. E despois están xubilados os dous. Esta é unha muller, matrimonio de Baiona, están pescando polo sur do navío Jalán, aquí chamanse os xuncos, están cunhas vetas, e co que hai que falar son os que máis toponimia aportaron. E depende do oficio que teña. Unha persoa que anda as robalizas, que é un peixe que se cría nas pedras, que se pode pescar tamén na praia, ten que andar en riba dos cabeços, ten que andar nun cabezo que ocupa o millor este cacho de aquí. Entón, esa xente ten muitísima precisión a hora de marcar no mar e teñen unha toponimia moi boa. É distinto esa xente que a xente que anda a sardiña, que un peixe que anda entre aguas, que se pesca co cerco, é distinto a maneira de nomear e de interpretar o mar. Ben, outro tipo deste andaban para medio do camarón, tal. Ben, aquí non imos entrar, saber que despois, como bo traballo científico que se debe facer, foi unha comparanza dos topónimos históricos que había. Tociños que fixe un traballo boísimo, millorou a cartografía marítima mundial, incluiu batimetría que antes non había ni nas cartas inglesas, a profundidade que había, incluiu unhas letriñas A de arena, C de cascajo, P de piedra, que nos dan moitos datos, e daban moitos datos os mariñeiros. E mirade como, conforme avanzamos no tempo, van aumentando o número de topónimos. Mirades como isto está impreso en... como está impreso en... alá, Cais ou en Madrid. Hai máis, bueno, poñedevos a ler, isto é unha barbaridade. Por exemplo, este o faro que hai en Monteferro é A, separado, Meda, porque é moi fácil, porque se chama así, non? Porque sabedes o que é unha meda de palla? Ben, pois esta é a Meda. A Meda para os mariñeiros de Panxón e o centulo para os mariñeiros de Baiona. Entón, xuntaron o artigo, castelanizárono e pon punta a Meda. E nesa novela tan famosa que leva máis de 15.000 libros vendidos, A praia dos afogados, pon que o fulano que se afogou, bueno, que mataron, e no faro de Punta Alameda. Non é ninguna Alameda, nin hai álamos, nin nada. É que colleu das cartas náuticas feitas fora do país e está mal interpretado. Dixen o autor, pero tanto o autor como a editorial Halasio que quere vender libros, leva 15.000 en galego, 25.000 en castelán, e ben, non sei, nos vai a todos, claro, que vai a eles, pero iso non... Bueno,
Bajo Abadejero, bueno, isto é unha maravilla, La Fragallosa, El Alladizo, que sería Chadiza, La Conchera, Praia da Concheira, bueno, a Area das Vacas, non sei que vacas serían estas, pero é un pouco, Piedra Carroll, isto non existe, ou, claro, hai que pensar que foi recollido a pé do mar, de mariñeiros, pasado unha libreta, pasado despois a unha plancha, impreso despois, é que é normal. Este trámite que vos estou dicindo pode pasar, e os que estamos organizando estas jornadas estamos preocupados por iso, a maneira de recoller no campo, a ver se a charla de Marcial o próximo día nos clarea algo, pero o sistema que se levou nos siga ata o momento que Roberto recollera, outros técnicos andadas por aquí, o Alberto recollera, despois el paso chegar a casa a fotos, isto é dicir que ten que pasar no día, pero non se pode esquecer, é máis difícil do que un parece, pero que despois nos siga pasado unha segunda ou unha terceira persoa. E darlle o millón dunha parroquia, dun concello, 4.000 topónimos, e que vayan todos ben, é moito supoñer. Entón o ideal era, con un método digital moderno, que eu non entendo, que seguro que hai 20.000 tablets e cousas destas, é recoller no sitio. Que despois na casa, unha libreta, apuntes, observacións, pronunciacións e todo iso, pero que o poñas no sitio, porque despois pasan estas cousas e no sistema de información territorial de Galicia, no proxecto Porriña, tuvo que pasar tamén, porque é imposible que unha persoa que lle das en un mapa así 500 topónimos que os pase todo ben. Sería... nin pensar, bueno, non entramos aquí xa... Galle... Mirades os derroteiros de cando son, millorou muitísimo. Isto é sin apoio cartográfico, trae uns mapas pequenos atrás, un derroteiro que é un libro para indicarlle ao mariñeiro como ten que entrar nos portos da Península Ibérica ou de todo o mundo, depende de onde compres o libro, para cando é o porto que entran todos os días, entran de memoria, de noite, con chuvia, cos ollos cerrados, pero neste caso, cando é xente de fora, ten que saber, ten que ter isto, non? E aquí hai moito máis, pasa que non están posto en ninguna... Mirade, esta é a foto daquel mapa que vos decía de Santa Treja. Vamos chamarlle un mapa mudo, unha foto muda. Aquí tivemos moi bons informantes, isto é unha sorte, é unha zona, isto é Camposancos, ou como pon no folleto da arribada de Baiona, Camposantos. Aquí era o sitio de pesca, tanto aquí como aquí, da xente que viviu aquí entre o menos 100 e o máis 100, antes e despois de Cristo, no caso de Santa Treja. O caso de Santa Treja ten en liña recta 900 metros, é impresionante, non? E hai 8 ou 9 cuncheiros, sitios de entullo de comida e de cerámica localizados, onde aparecen mexilóns, percebes, navallas, aparece de todo. Tiveron que pescalo aquí abaixo, que é un sitio moi productivo. E vos informantes por un lado, e por outro lado, o que tivemos é que a xente sigue traballando o mar. Traballaron moito as argaceiras aquí, moitísimo, pero isto da bois, das centolas, das robalizas, da de todo, e isto é o motivo de que, mirades ahora a comparanza, isto é o mesmo, visto desde o sur, desde Portugal, na punta do Cabedelo, e mirade, esta é a realidade de recollida, cun moi bo informante. Isto, case, habería que facelo cun GPS en man, E cando te pasa que se incomodou comigo o fulano, porque lle prometí que lle devolvía os nomes postos nun mapa en 15 días, e tardou 15 meses, e chamoume de toda lá na aldea, pero non tiña culpa que tiña que facer o servicio de toponimia de lá, non? Entón, isto habería que facelo pola densidade que hai, habería que facelo casi cun GPS, sobre todo neste sitio de moita densidade. Ben, aquí pasa o mesmo. Cabo Silleiro, as cartas náuticas aquí, diríanos que aquí está a batería militar de Silleiro, aquí está o faro de Silleiro, pois a isto chamalle forno, si que ven, este o illote Carral que mirabades antes, as polveras están aquí, ainda que o pon aquí, este o lobo, ainda que unha carta puño aquí abaixo, pero claro, este é un sitio dos millores percebes que hai en Galicia, non o digo eu, digo a xente dos restaurantes que o compran. Mirade que esta foto é unha foto a 200 metros pa mare baixa, etc. Eu tive a sorte de ter un informante tan bo, que miraba debaixo da agua. Deu-me nome disto, mirade as pedras aquí, quedei un día con ele, debeu-me dar... Iso non fixo falta ir as pedras, por iso era... Empezamos na Vixe da Rocha en Baiona, acabamos en Moujás a 12 kilómetros. Debeu-me dar 200 e pico de topónimos. E quedei outro día con ele porque eu desconfiaba. E subino aquí arriba, a torre de vigilancia da batería militar, repetimos todos e dixeme, e outro día esqueceronme a condada e as centolas. Pero claro, este é o informante ideal, así podían pagar a 8 euros por kilómetro cuadrado. Pero, cando tivemos outros que non son tan bons.
Mirad, este é o resultado dunha densidade tremenda cando hai vos informantes e cando o medio, tanto sea en terra como en mar, tivo moita presión, esa presión humana sigue vixente ou foi de aí pouco. Mirade topónimos moi curiosos, non? O ABC. Ou o Cunichan. Bueno, despois se me acordo, se non acordáis vos, entramos neles. As estelas en Baiona, pasa o mesmo. Aquí falta algo, mirade, que non hai topónimos aquí, témolos recollidos. Sabemos que aquí é Rabudasno, San Cosme, Rabudos, etc, etc. Pero queremos ir nunha embarcación con GPS, marcalo ben, para cando chegue mellor tempo na primavera, e varios mariñeiros en Baiona jubilados, que saben, son computadoras andantes e que non o poden dar. Bueno, continuamos. Que hora é? 11:05. Bueno, vamos a resumir e apurar, senón... Ben, non vou entrar aquí. Isto é a ría de Marín, que ten ao fondo unha cidade que se chama Pontevedra. E mirades, isto é unha carta náutica. E aquí estivemos recollendo xa, claro, Punta Castillo de Jajo, como din ali, como dicimos aquí. Hai que saber quen era Jajo de Mendoza, que foi un pirata, un corsario, con permiso real, cando se di patente de corso, iso era un documento notarial que tiña que poñer un aval económico, tiña que dar permiso ao rei, ante notarios. Os protocolos notariais están publicados por Xavier Forte, por Xosé Fortes, hai unha novela sobre isto. Era un pirata, corsario famosísimo, que, bueno, apresou barcos ingleses cando estábamos en guerra con Inglaterra, cando estábamos con Francia, pois aí colleron franceses. E cando non colleron un sueco, colleron unha bandeira inglesa ali. Porque había que coller que facía falta o bacallau que traía ou que fora. Entón temos que coñecer algo de historia para entenderlo. Non vou entrar agora aquí, pero todo iso está nomeado. Isto é a Punta Ostreira, está todo, hai moitos máis. Aquí dentro hai Conde Mesa, está todo nomeado, hai moita máis densidade do que nos ofrece unha carta náutica. Isto vale relativamente de pouco, non? Ben, claro, nos recollemos 1200 topónimos. Sempre lle demos, a parte da vertente de recollida e de guardalo nos arquivos do Instituto de Estudos Miñoranos ou de pasalo á Comisión de Toponimia, ao proxecto de Toponimia, a vertente didáctica sempre. Entón vamos a analizar de onde proceden os topónimos que recollemos, porque se lle puxeron estes nomes. Pois por moitos motivos, pero o motivo principal é por unha agudísima observación da natureza. Aquí chamase a Meda, pero aquí hai un paso entre a estela de terra e San Benito, visto de perfil parece un gorro dun beneditino. Isto chamase a Porta, todo isto son xenéricos. Aquí na Porta hai un sitio perigoso para pasar, que hai un baixo do Meixueiro ou baixo da Porta para os de Panxón. Estamos tirando a foto desde o Corbeiro da estela de terra. Esta é unha furna, aquí hai a Juda, mirade la pedra, sabedes como é. Este é o baixo de Barreiro, aquí onde se afundiu a lancha do Rubio na Praia dos Afogados, na novela. Aquí diante, penso que hai unha foto despois, están as pedras todas nomeadas pola cor das pedras. Laxes vermellas, pedra rubia, a negra, as negriñas, a filla da negra, o tui verde, se que ven dai, polo son ou pola virulencia do mar, temos o Funcón, temos a Bombardeira, temos no norte o Roncudo, de roncar, temos a pedra que vole, de ferver, de bulir a agua, é un sitio de moitos naufraxios. Como se vai chamar este sitio? Chámase o Corbeiro da estela de terra porque pousan jabotas e corvos mariños, pero podía chamarse o Carallón pola forma, podía chamarse a Pedra Branca como temos, podía chamarse a Juda, pero é Corbeiro, que é un xenérico. Hai Corbeiro aquí, Corbeiro na estela de terra, de fora, e Corbeiro en Laxes. Pola virulencia do mar, xa teñen a Bombardeira, esta pedra está antes de chegar a Varedo, ao restaurante Rocamar. Se colledes un día con a maré tal e con un mar, mirades que expulsa agua de esos 12 metros de altura. Iso podría chamar os tres pasos. En Baiona en Igual chamamos os tres pasos. Iso é mirar para a orografía e xa se advirte casi o nome. Pero isto non se chaman os tres pasos. Isto está no norte de Monteferro, e os mariñeiros de Baiona que tiñan que vir de aquí do sur e dar volta. Isto era un obstáculo para a navegación, un obstáculo, un perigo, e máis era, por iso chaman a parede. Os de Baiona. Pero mirade porque a toponimia
é un localizador que isto é Rapa Chaquetas o baixo alto, a Laxe o baixo do sudoeste. E allí non hai 100 metros, está nomeado un por esa necesidade que hai de decir mirei unha manta de percebes boísima en Rapa Chaquetas, ou mirei na Laxe, ou mirei na aquí, moi preciso, está a veda cerrada, entón cando abren a veda, imos coller rapidamente os percebes ali, si yo pide antes un restaurante con veda e todo, fanlle o favor tamén. Pero, por iso hai esa precisión que está definindo. O de Rapa no mar, en terra rapadouro, todo isto é outra cosa distinta, son sempre pedras que son un perigo para a navegación. Temos Rapa Timóns ou Ferralemes, temos Rapa Pandullos, temos Papa Chumbadas na Guarda, temos Rapa Carallos en Bayona, aí non sei que perdían, temos 5 Rapa Timóns, son pedras, claro, se está a maré subida, que estas pedras cubren todas, por querer aforrar todo Rapa Chaqueta, deixa da chaqueta ou algo máis aí. Diante disto ainda hai Rapa Lareiras no medio, que o Indio Bello outro día temos sin recoller. Bueno, Ría de Pontevedra, isto é outra porta, outro xenérico máis, Onza e Ons, que recolleu moi ben tamén Iván Sestai. Ben, outro dos motivos, expliquémoslo antes, que mariñeiro que descubre pesqueiro, moi ben, iso está claro. Outro dos motivos son os naufraxios. Por que? Onde se afunde un barco, aparte de ser un feito que chama a atención de toda a comunidade mariñeira e estranxeira, si é no Gran, é moi mediático. Este barco fundiuse o día 9 do 9 do ano 29, a 1:05 da madrugada, un día de calma chicha, pasaba 100 metros de eslora. Que pasa? Primeiro xa é un feito importante isto, chamativo, non morreu ninguén neste caso, pero hai casos de mortes da tripulación inteira, na ría de Bayona, en todas as rías, en todo o mar do país. É importante porque esta xente aquí non está pescando, teñen un nome en inglés, que son raqueiros, que ir a roubar o que levaba este barco, que cargara 500 toneladas de carga xeral en Vigo, entre os que estaban salazón, conservas de peixe e xabón da toxa. Nunca tan limpa estivera Bayona como daquela, no ano 29, era crack do 29, salía espuma polas portas das casas. Sabedes aquilo que contaba Manolo Rivas, de que pintaron alá polo norte, pola Costa da Morte, pintaron cuns botes todas as casas, era de branco. Non sei se era vellas porque eran botes de leite condensado. Usa moito como recurso literario Manolo Rivas o aquel barco cargado de acordeóns. É real, este barco cargado de acordeóns que chegou á praia, escoitaban, tal. Isto, bueno, este é o que é moi conhecido. Un avó meu avó materno tiña unha cicatriz aquí larguísima, porque el estaba roubando, debe ser onde se está roubando aí, botoulle a man, de familia xa, botoulle a man a unha caixa de xabón ou do que fora, e polo lado o irmán Antonio foi cun bicheiro e meteulle, en vez de na caixa, meteulle na man. E pasa outra cousa, os de Baredo eran tan ingeniosos que outro barco que non deixou pegada na toponimia, que se chama o Cocorel, que se afundiu no ano 55 no posto do norte dos Carallóns, como se afundiu de todo, colleron vexijas de porco, e que non hai nada inventado en Galicia, e facíalle de bombonas de oxígeno, e baixaban ali e roubaban. E un deles, no dous, un era de Cangas, chamaban yo Charló, era rodado de apelido, chegou con outro, que era Ferreiro, e cando chegan ao Peirao de Bayona, estaba xa Guardia Civil esperando, os carabineiros, e ustedes viñan cargados cunha cadea tremenda para vender. Que era, que día non avisamos que non se podía tocar a carga do barco, e día o mariñeiro, esta cadea estaba boiada no mar. No cai no mar é de todo. Isto hai que recollelo porque fai a recollida máis amable, é porque os mariñeiros non vos van soltar aí topónimos, porque si, se non contan isto, reventa. Non vos vou explicar ou decir as explicacións que lle dan a varios naufraxios destes, porque iso é para mexarse coa risa, porque miras que a ollos vista algúns son pesadísimos. Temos un ali que chamo culatas, que é insoportable. Estivemos excavando aí en Panxón e viña todos os días de visita hasta que tivemos que poñer unha barreira a 20 metros para que non pasara, porque nin excavábamos o xacemento romano, nin era imposible. Ben, despois, na recollida, se se fai ben,
o que nos dá unha riqueza de patrimonio marítimo construído impresionante. Non vou entrar aquí polo miúdo, iso tero publicado nun libreto da Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, o... como se chama? O anarquista este. Bueno, Dionisio Pereira, Dionisio Pereira publicado, nos enriquecemos máis e aplicámoslo á recollida, dirán os secadeiros do Arrazo, esos son de redes que, por exemplo, a praia de Rodas ou das Rodas que hai nas Cíes non son rodas de caucho, son donde facían as estacadas donde secaban os marilleiros de Cangas en riba de trepios, de estruturas de madeira que eles chamaban rodas, sacaban as redes ali, non? Hai que entender por que secaban as redes, pero non entrar niso. Mirade que a riqueza de patrimonio marítimo é grandísima, grandísima. Que hora é para... Vale, é grandísima, non? E aquí poderíamos, non imos entrar en nada disto, ledas, están aí, están publicadas tamén. Mirades, vou comentar rapidamente, falando de xenéricos, a riqueza, o que pode enriquecer a nosa cultura e a filoloxía do noso país. Por exemplo, este detalle de aquí, non? A Madorra está mal posto. Eu puxen aquí enterramento megalítico porque na Galicia interior os enterramentos do Neolítico, despois do Calcolítico, de hai 5 ou 6 mil anos, chamanse Mamuas, Motas ou Moutas, Madorras, Medoñas, Santas, Antelas, Casiñas de Ouro. Monteagudo publicou máis de 40 sinónimos para denominar a mesma realidade arqueolóxica. Pero que unha praia, que é a praia dos afogados desa novela, se chame a Madorra, a beira do mar, non é imposible que un xacemento arqueolóxico, un enterramento este a beira do mar. O sea, a Xeitos en Ribeira, que non se chama así tampouco, está bastante cerca do mar, pero non moi cerca. Entón, Xilberto e máis eu hai 2 Semanas Santas, que remataremos na Semana Santa deste ano, débsenos por mirar como se chaman as dunas de area en Galicia. Dunas, se colledes os dicionarios xerais, vamos a poñer ali, o dicionario do INGA, vamos a poñer que é unha palabra holandesa, Dunenchapping, non sei, unha cousa así, que significa monte de area. Nunca na recollida da toponimia patrimonial se están recollidas as dunas de Haifar en Panxón, pero é un topónimo do turismo dos últimos 60, 70, 80 anos. Nunca lle van chamar dunas en galego ou ese nome que tiñan. Entón, se comezamos pola Guarda e rematamos en Covas no Ferrol, que recollemos algo ata ali e quedanos por prospectar Pontesés e outros sitios máis, resulta que hai xenéricos, esas palabras que denominan realidades orográficas, hai xenéricos vivos, que saben o que significan, e hai xenéricos mortos. Se se repite unha palabra e se chama Madorra ou a beira do mar onde hai area, sabemos que é un sinónimo de monte de area. Proceden varias destas palabras, proceden do latín meta, que daba meta, meda, o que dá meda, medou, que todos estes abundanciais proceden dai. Entón, tanto, non vou diferenciar agora, tanto en topónimos en xenéricos vivos e activos aínda na fala normal, como que quedaron incluso na toponimia, temos que na desembocadura do río Miño, que as grandes areais que hai ali, o tombo de area. Vímonos a Baiona, na ladeira e na praia de Panxón e por aí, chámanse Montillóns ou Moutillóns con vocalización do NS. E tamén se chaman en Panxón, onde están as dunas de Haifar, tamén se chaman, que fala viva ainda, está na toponimia, chamanlle Fenales, porque nacía esa erva que parecía feno en riba. Pero despois na praia de Patos temos a punta do Moutillón. Iván Sestái recolleu nas Cíes, na illa, recolleu tamén o tombo da area, no medio entre a illa do medio e a illa do norte, se chama Monteagudo. Na zona das praias de Barra recolleu barroncas e barronqueiras, e el pensa que tamén que ballotes, que é sinónimo de duna. Todo isto non os queden ningún dicionario, non ven, se si ven unha destas palabras e nada máis. Se nos imos a zona da Lanzada, ali son medóns, abundancial de meda, é grande. Se nos imos despois ao Porto do Sol, son a Corrubedo, temos que ir máis aí, que iso preguntamos máis, chamamos de noite ali, chaman Montes de Area, pero do norte do Porto do Sol, toda a volta ata chegar a Muros, aí xa son Malloeiras ou Amalloeiras.
na lagoa aquela que hai pasando o muro, na rúa de xarpas que hai ali, chamanlle a Malloeira Grande e a Malloeira Pequeno. Pasamos máis adiante en Lariño, ten outro nome que non me acorda, o Leiradal da má non sei que. En Carnota xa se chaman os Motroncos. Os Motroncos é a barra de area que cerra aquela lagoa que hai ali en Caldebarcos, a lagoa da Birbiricheira. E resulta conte que nos dixo Mili Casanova que un motronco en Valenciá, en poucos sitios é, cando levas o mellor un feixe de billetes aquí e vas pa feira, iso chamanlle un motronco ou un motroco, cando levas moitas chaves ou moito peso na buchaca que din eles. O sea, podríamos facer correlacións aí. E depois, se saltamos xa a covas, se quedaron moito polo sitio, moita area en Ponteceso, no Monte Branco, que se chama, en covas se chaman terrellouzos ou sabreiras, do latín sabulum, que é area da isto. E, por suposto, area, areal e ariño na desembocadura do río. Todo isto non ven en ningún sitio. Isto recóllense, a recollida se fai ben, con curiosidade, e preguntando, que hai que preguntarlo todo, hasta o límite de aburrir o informante. Ben, pasamos isto, non, como faltan 10 minutos, quero facer outra cousa para indicarvos como un home mariñeiro domina o mar e domina a natureza cun pouco de materia prima. Isto a riqueza, estes son xenéricos que recollemos na zona de Covas. Si entrades en Sociedade Cultural Columba, entrades, pinchades ali topónimos, non sei como pon a dereita, na página da Asociación Cultural, está en Covas Ferrol, no Ferrol, ali teñen postos todos os topónimos da aldea, non é parroquia entera, vai-me que é aldea, e veñen os topónimos, que son os topónimos do redor do Cabo Prioiro, non é Prior, é Prioiro, que é como se chama a aldea, Prioiro, que era un priorato do mosteiro do Sobrado dos Monxes, colle a documentación do mosteiro, no século XII, e hai topónimos que están vixentes 900 anos máis tarde, Prioiro polo menos, e ali había pesca de baleas, e íbamos a explicar unha toponimia popular aí, pero unha etimoloxía popular, pero non dá tempo agora. Bueno, xenéricos nosos, Allada, Beirada, quien saber disso, están publicados, e non estamos aquí para explicalos. Na zona de Marín temos que traballar máis a zona, ten que haber aínda máis tamina para un señor de Arrazo, un golfeiro, pero bueno, aquí non entramos agora, que daría moito que falar. E mirade, para as que estades no ensino, a riqueza que pode haber. Esta é a bahía, o Pego, como vos dixen antes regalaban esas editoriais que querían vender libros e camelar os mestres para que ellos compraran, aquí en Vigo, Santillana, os mapas do Mediterráneo con Valencia, la Albufera, el aeropuerto de Manises e todo iso, para explicar un pouco de xeografía humana e de xeografía física, pero podémoslo facer dun sitio máis achegado a nós, e aquí temos toponimia, arqueoloxía, hai zona industrial, produción aquí de mexilóns, lonxa de Baiona, hai moitísima riqueza con cousas achegadas a nós. Isto pode facer para calquera porto de Galicia ou para a ría de Pontevedra de Marín. Aí temos a pouco traballada, hai moita máis riqueza que isto que hai aquí. Isto, hasta hai petrolíferos aquí, e podese falar deles. Hasta esta escola naval militar onde ven o príncipe, este ano non vai vir os dangarín, dixeron. Hasta onde ven todos os anos para a entrega de os cadetes, de todo iso, non? Dá moitísimo xogo. Bueno, vou saltar agora que faltan 8-10 minutos. Deixarme tomar... Isto eu xa sei que hai xente aquí que xa escoitou, pero como hai xente que non escoitou, tedes que sufrir, e ademais non vos vai acordar. Resulta que, falando das marcas, quero explicalas ben, a ver se facemos dunha maneira práctica. Un mariñeiro que ia ao mar e largaba os aparellos, moitas veces non deixaba unha marca externa, unha boia, para saber onde quedaron os aparellos o día anterior ou unhas horas antes. Por que non deixaba a boia? Porque estaba delatando un segredo familiar, este primeiro problema, e o máis importante de todos, porque lle podían roubar a boia e o aparello, ou roubar a boia e o aparello o peixe. Entón, como volvía o día seguinte a ese mesmo sitio? Vamos a facer as marcas. Esta é a zona do Galiñeiro, situados en Baiona, no Cabusilleiro. Isto é a zona do Nacente. Vamos a coller outra marca por aí. Esta é unha marca real, chamase a laxe da marca Horda. É unha laxe que está a 7 brazas de profundidade, cada braza ten 1,81 m, a 12 metros de fondo. O mariñeiro sabe perfectamente que hai unha laxe, que non sabía nadar, malamente industrial, un pouco, ni con vexiga, ni sin vexiga, de porto.
Entón, a maneira de facer a marca é que se leva... Moza, lánzate un momento. Sí, vamos a facer unha marca, mira. E ti eres, non sei se eres, o monte de Santa Treja, de Santa... Pero Santa Treja, ai, perdón, non, ti eres o Galiñeiro, home. O Galiñeiro é o pueblo que dá moitos problemas para solucionar, non? Entón, dentro do Galiñeiro, dixemos antes que había do norte, do medio, do sur, a marca de Espín, a marca alta, a marca de alta, e hai unha marca que se chama a marca gorda, non é o teu caso, isto fixeron unha vez, unha xeógrafa, que era belga, debía pesar 140 kilos. Eran as 2 da mañá, na Serra da Roba, explicando isto, dixen a marca gorda. A fulana era de francés, e non entendeu nada, pero levábamos traductor, e cando dixo a marca gros, puxe unha cara, e non volví facelo máis, con razón e demais. Entón, tiramos unha liña imaginaria, a marca gorda, ven a... Ben mozo, porque non quero coller pa Virxe da Roca como muller. No, pero iso tamén despois rinse, non quero. Esta é a Virxe da Roca en Bayona, esta é unha... Ponte un pouco máis para aquí. Unha liña imaginaria. Isto entendédelo. Se non repetimos, E despois, a 25, casi 30 kilómetros en liña recta de Bayona está o monte de Santa Treja. Que claro, así o lonxe, o monte de Santa Treja que coñecedes, hai un sitio que se chama o Facho, que é a parte que está máis ao sur, e o sitio onde está, como é o San Francisco, onde está a capela. Desde Bayona, desde Sillera, 25 km, debe haber 1 milímetro de separación. Pois o mariñeiro na marca, eles saben, non lle vale San Francisco, vale o Facho. Facha, o digo nena. Ti eres o Facho. E tira unha liña imaginaria o faro de Silleiro, pero non o faro vello que está a beira do mar, e dentro do faro novo é unha torre así, ti queres de Rondela? De fora, de León. Se non te gusta León, aí tienes a estación. Tienes a estación, mira. Aí está, que relleno. Bueno, está aquí contándote nada de chegar. Ese día estuvemos en León, non había nada que mirar, e está San Isidoro, ali a catedral, non toparon nada. Eran casteosos dos, pero non toparon nada. E o faro novo non lle vale a torre do faro. Ten unha caseta onde vivían os fareiros, ahora todo iso é automático, e di o mariñeiro a resbalar aquela marca pola esquina do norte do faro. Ten que vir por aquí perden o peixe, por aquí tamén. Entón, cando levan madrileños a pescar no Bran, mándanos marcar por aquí. O mariñeiro, non hai nada, che, non hai nada, tal. Entón, el pescando por outro lado da janela. Que aprender, non? Entón, traza esta liña imaginaria, e onde se cortan as dúas liñas imaginarias, aí, Conchi, que é a mariñeira de Bayona, ven remando desde Bayona, a ver, como remas. Despois queredes despois de Pontevedra transporto de mar, non sabes como remarías innovador. Así, o camión da Eva, que é de Porto de Mar Seco tamén. Ven remando para aquí. Paras aí. Onde se cruzan estas dúas liñas imaginarias, é moi difícil isto, onde se cruzan é onde está a laxe da marca gorda. Pero mirade que o dixen que o topónimo primeiro localizador, xa localizamos, a partir de aquí estamos coa marca gorda, un topónimo, a Virxe da Rocha, outro topónimo, o Facho, 2, 3 topónimos, o Faro Novo, 4 topónimos, e a laxe da marca gorda. Dicir que o topónimo é unha marca, e que isto hai que recollelo, e dá traballo, claro que dá traballo. Os mariñeiros teñen, se o mariñeiro, centos deles na cabeza. Pero como aquí, Conchi Selejante, sabe que aí debaixo, a 7 ou 8 brazas, hai unha laxe que dá tal peixe en tal época do ano, isto é, saber acumulado durante dúcias ou centos de anos. E sabedes como sabe? Sabes como sabe, Xanlán? Explícase. Non. Mirade, podía ser de pedra, pero isto de chumbo é dunha casa rica, é de Migueliño, é un home que é así, chama de Migueliño, pero moi bo mariñeiro, 82 anos. Outro día levei no Congreso de Onomástica de Barcelona, e ao chegar ao porto a coller o avión, deillo así os guardiña, mire, podo pasar polo escáner, e colleuno, isto é cego, colleuno co cego, fixo, encheu o uniforme de merda xa. Pase você. Bueno, isto chamase chumbeiro, porque está feito de chumbo, chamase sonda, chamase escandallo, e a función disto é dobre. Isto é, podía ser pedra, cóncava na parte de abaixo e sebo,
ou é chungo porque había máis cartos. E con isto dominan completamente o fondo do mar, porque isto lárgano pola borda hasta que fai isto no fondo. E pasa dúas cousas: cando alan o chumbeiro, a sonda, o escandallo, alan medindo as brazas. Por qué? Porque é distinto que eu teña que largar os aparellos a 7 brazas de profundidade que a 20 ou a 30, porque cando no inverno que van temporais teño que armar as nasas ou os tramallos na casa, nunca se di corda no mar. O cabo que yo poño dun metro, dunha braza, de 2, de 10, de 20, teño que saber onde está o fondo, e hai que memorizalo ou escribilo. Entón, estou medindo a profundidade, pero pejado o sebo do porco, si ven unha impronta diso que rasca nas pedras do mar, que se chama arneirón, fai a impronta aí. Si no fondo hai cuncha, ven pejada aí. Si hai area, ven pejada aí. E donde hai area, hai linguados. E donde hai pedras e robaristas. Entón, sei a natureza do fondo do mar. Vou medindo aquí alto, aquí baixo, e aquí hai un cabezo. Ali máis baixo, máis fondo. E ali hai area. No que chaman eles a beirada, non o cantil exterior a varios kilómetros da costa, a beirada de confluencia da zona de pedra coa zona de area, aí danse as lagostas. Entón teñen que ter moi ben controlado isto e memorizado. Entón mirade, isto comprase no Mediamar, no sitio de... é un aparato impresionante, feito na casa, e dominan, hai mariñeiros, non sabemos polo caderno de marcas de Selejante, que domina 100 km cuadrados da costa de Baiona. Sabe que os ollos cerrados que hai. Se hai area, é teno clasificado. Se hai area, chamalle limpo. Se a area é unha manchiña pequena, chamalle unha hallada. E se alargada, chamalle un rego. Se é pedra, e a pedra se mira desde a jamela, hai un abrazo, 2 de agua, é unha olga. Pero se esta fonda é plana, e sabe que é plana porque fixo, sondou aquí e aquí, é unha laxe da marca gorda por onde marca. E sabe o peixe que dá. É simplemente con isto, nada máis. Pero claro, non facía falta, están peores o programa que ven nos GPS que o que saben os mariñeiros. É moito máis fiable un cacho de materia prima de chumbo, dai papachumbadas, con chumbo facíanse os pesos das redes tamén, e co outro. E tiña que decir outra cousa, isto chumbeiro, que máis tiña que falar eu? O clima. Si, non, outra cousa. Si, iba a contalo antes, e ti queres sentar, xa non teño. Sentaros e facer, se queres. Gracias. O mar, eles saben que é un elemento adverso porque non sempre está calmo. O mar é unha masa de agua teóricamente homoxénea para os que somos estranos ao mar, pero unha masa de agua que se revolve e que pon problemas e que podes non vir con triunfo para casa. Entón hai que dominala. Entón, aí, pois me decía Silberto do Clima, os 5 saberes do mariñeiro, e remato con isto. O primeiro que ten que ser un mariñeiro é biólogo. Falades con eles e cando vayades a entrevistalos saben moitísimo dos costumes dos peixes, cando se crían, cando están en comida, onde iso que está salindo ahora todos os días na tele, nos xornais, deses congros de 33 kilos, 2 metros e pico, porque saben onde está o... me chaman? Onde está o laño onde se crían, laño de lañar, de rachar, o laño da pedra onde se crían. Teñen que ser uns biólogos buísimos. O segundo, teñen que deseñar a embarcación para ir ao mar, ainda que fai un carpinteiro de Ribeira, que os de Baiona compraban as lanchas, as jamelas en Coruxo, non sabe nada de nada. Dillo o mariñeiro, quero así, quero que lle poñas na borda isto, quero que cintees asá, que é distinto a unha jamela de fondo plano a unha adorna que te enquilla. Todo iso ten explicacións técnicas que veñen de centos de anos atrás. Entón é un enxeñeiro naval, é un enxeñeiro para construccións de artes de pesca que agora compras e feitas a China, pero antes había que facelas na casa durante o inverno, había que coselas na casa. O campeón de coser redes de toda España está en Baiona. É un dos que nos deu aí. Además ten unha foto cando lle entregou o premio Franco. Está todo orgulloso, ten a foto ampliada ali. Bueno, que chora cando fala de Franco, non? Vos contar. 3. Enxeñería téxtil, vamos a chamarlle. O 4, hai que ser meteorólogos. Se non faz unha pequena predicción do tempo, te metes o mar por fora de Ous, ven un temporal, cerrase de néboa, como chegas a casa. Podes morrer tíos que van contigo na lancha e deixar o fora da casa. Nos temos un naufraxio no ano 1910, en abril do ano 1900, o 4 de abril, que o sitio onde se afundiu o barco, os de Baredo chaman a enseada do Baleal, estaba salí antes aí, os de Baiona chaman a enseada dos do peito ancho. Mirad, a importancia de recoller un naufraxio por un lado, por outro lado, a importancia dos alcuños. Peito ancho é unha familia que ainda está viva en Baiona,
e medio familia miña, son santos de apelido, e saíron do mar e non volveron, e afundiu o barco ali, morreron os 11. E houve un caso dunha muller con 5 fillos empreñada do sexto, morreu o pai, o irmán e o home. E non había cobertura social ninguna. Entón, é bo recoller os alcuños que iso de peito ancho e recoller os naufraxios, que se fai por tradición oral e vadeirando hemerotecas e libros de naufraxios tamén agora publicados por aí bastantes e bastante exitosos. E porque decía isto é o cuarto saber. E o quinto saber é o que levamos falando aquí 1 hora e 27 minutos e 30 segundos, que é de talasonimia. Pero talasonimia non é aprender os nomes, é aprender un nome que ten un significado cultural tremendo, cultural e económico para o mariñeiro que aprendeu e para o mariñeiro, o argaceiro, percebeira, que se está transmitindo. E mirade, eu dixen antes que aquí a mariñeira esta Conchi largara os aparellos na laxe da marca Horda, pero resulta que non deixou unha boia, ten que recuperar os aparellos sin mollarse. Entón existe outro aparato que na ría de Marín chamadelle jarampín ou jarampín, en Bayona chamase cun catalanismo que non nos reconfirmou onto Emilio Casanova, que é unha roseja ou reseja, que é un tarujo de madeira cuns clavos clavados ali, e iso lárgase polo fondo onde máis ou menos esa marca, eses clavos non sei como se pronuncia, rosegar en catalán, e arrastrar, arrástase, posiblemente un catalanismo traído por os fomentadores catalanes do século XVIII, non? Entón, arrástase polo fondo do mar, e esa punta engancha un aparello e ala se recupera. E domina o mar cunha sonda e cunha reseja, un cacho de madeira, un cacho de ferro, un cacho de chumbo. O mar dominado, pesca para casa e a comer. E se hai alguna pregunta ben, e se non, deixamos... Se hai alguna pregunta e se contestala ben, divulgamos a talasonimia. Se un neno é capaz de aprender na escola, eu aprendino en cuarto de xevé con 10 anos, que este músculo se chama como? Esternocleidomastoideo, capaz de aprender a ser topónimo. Entón estes aprenderon rápido. Iso que eran da aldea. Mirades como facemos visitas toponímico-arqueolóxicas. Mirades a mellor baía do mundo onde está. Dádemos conta que non é Copacabana, nin é Culota en Ribeira, nin é nada. É Baeona e o Pejo, todo. Estamos a 640 tantos metros de altura e aquí podes explicar moitas cousas. Ata pequenez do ser humano, estas casiñas aí. Bueno, salimos en barco, explicamos, enchías o barco todos os días, iso que había que pagar 18 euros. Bueno, fin de la presentación. Non hai ninguna pregunta. Ai, que horas son? Menos 25. Menos 25, senón a mesa redonda é as 12, non? Hai 25 minutos para redesaunar.